A tecnoloxía mellora día a día e iso está ben. Pero as máis das veces amañámonos con goma de mascar, unha navalla e un sorriso. Que decepción. Bos días, señores. Hoxe imos explicar como é unha radio. Non unha radio calquera, un modelo de radio rusa. Cada edificio, cada sala, cada situación é unha fotografía. Mentres estou aquí falando contigo, tamén rexistro a sala, memorizo a xente, a roupa que leva. A pregunta sempre é, que hai de raro nesta foto? Hai algo sospeitoso? Tes que velo, valoralo e despois desbotalo case todo, sen mirar, sen pensar. Sen pensar. É como respirar. Ti respiras, non? Anda sempre con cigarros e un acendedor para romper o xeo. Haine café, Vite. Svai. Atende. Quero que escoites, pero tes que estar concentrado en algo diferente para que non reacciones. Estamos? Sí. Cando me encargan a primeira misión? Cando te vexa preparado. Como te chamas? Michael Sandville. O de traxe, na cociña. É unha ameaza. E como o biches? Ves ese edificio? Vexo. Tes algún coñecido que viva nel? Non. Quero te ver dentro de 5 minutos asomado nun deses balcóns. Veña, Serviches en Vietnam? Non, non servín. Cor preferida? É mellor tomarmos un café. Xa perdiches 10 segundos. Pídelle información a alguén. Por suposto. Enxúldigo un Vite. O home que le a carta, non mires para ele. Non está lendo a carta. Non está lendo nada, é unha ameaza. Só para a camareira. Décheslle 4 datos de información persoal a cambio dun feito dubidoso e impersoal. Só quería saber onde mercara o vestido. De onde és? Cantos anos tes? Ti sábelo todo de min e eu de ti non sei nada. Dixécheslle 1 que és heterosexual, 2 que tes noiva, 3 que mañá fai anos a tua noiva e 4 que non tes gusto para a roupa feminina. Ese ela fose un contacto. Dixécheslle 4 mentiras que podería comprobar. Vale.